Saúdos, moi boas tardes. Galicia chega 120 millóns de euros ás medidas que aprobou o Goberno para paliar os efectos da guerra en Irán. Somos perfectamente conscientes de que as persoas neste momento necesitan que se lles axude unha disminución nos costes, pero tamén creo que todo o mundo é perfectamente consciente de que se un esforzo compartido, primeiro o lóxico era telo debatido. A guerra pisa por vez primeira o freo dende que comezou. Donald Trump di que negocia con Irán e ordena adiar durante 5 días calquera ataque militar contra as instalacións enerxéticas iranianas. E o campo galego agardaba pola data, xa ten o tratado co Mercosur, comezará a aplicarse a partir do 1º de maio. O pacto ten en contra agricultores e agandeiros, aínda que beneficia outros sectores como o viño ou o automóvil. Outro sector, o dos mariscadores, terá axudas para recuperar os bancos afectados polos temporais. 23 millóns que achega o Goberno galego para colaborar coas confrarías, repoboar as rías de marisco e restaurar a diversidade mariña. Con polémica, esta semana sae de prisión unha das terroristas máis sanguinarias da banda terrorista ETA. É Soledad Iparraguirre, alias Amboto, condenada a 717 anos de cadea por 14 asasinatos. Cumpriu 6. O choque entre un camión e un avión deixa 2 mortos en Nova York no aeroporto de Queens. O aparello de Air Canada impactou contra o camión na pista cando os bombeiros acudían a atender outra incidencia. Nos deportes, hoxe seguimos a pista. O equipo campeón da Copa do Rei de Hockey 2026, o Liceo, acaba de gañar esta competición na que participaban os 8 mellores clasificados da Liga. Hoxe recibiron a felicitación na Xunta e no Concello. No tempo falamoslles do ambiente propio da primavera. Temos unha tarde con moito sol, tamén con moito nordés, aínda que se desactiva nun anaco un aviso na Costa da Morte. As temperaturas andan polos 20 graos. Galicia vai achegar máis de 120 millóns de euros ás medidas aprobadas polo Executivo Central para poder paliar a crise que se deriva do conflito en Irán. Gloria Varela. Sí, Marta, son 120 millóns de euros nos 3 meses que en principio van durar esas medidas propostas polo Goberno Central. Alfonso Reda insiste en que a Xunta está disposta a adoptar medidas que axuden os cidadáns a levar mellor os sobrecustos derivados da guerra. Con todo, lamenta que o Goberno Central adoptase esas medidas de costas ás comunidades autónomas e sen dialogar con elas cando impactan directamente na facenda das autonomías. Ademais, o presidente Rueda dixo aquí esta mañá que a Xunta está traballando noutras medidas propias específicas para axudar os sectores máis afectados. Segundo as contas que fai a Xunta, a redución do IBE, dos impostos especiais sobre hidrocarburos e os tributos sobre a electricidade, 3 das medidas sobre as que pivota o plan anticrise do Goberno, terán un impacto en Galicia superior aos 40 millóns de euros cada mes. A baixada de recaudación durante os 3 meses de impacto e sempre que se mantiveran estas medidas sería 120,6 millóns de euros cos que se sosteñen os servizos públicos. De aí, insiste Rueda, era necesario que o Goberno acordara coas comunidades autónomas este plan como pedía Galicia dende hai días. Somos perfectamente conscientes de que era necesario adoptar medidas, somos perfectamente conscientes de que as persoas neste momento necesitan que se lles axude unha disminución nos costes, pero tamén creo que todo o mundo é perfectamente consciente de que se un esforzo compartido, primeiro o lóxico era telo debatido. E o Goberno Central aínda tenta acadar os apoios para aprobar os 2 decretos con medidas anticrise. Un deles sairá adiante previsiblemente esta semana, pero cunha profunda fenda no seo do Executivo. María Cheda.
Sí, de arriba, porque ese decreto que previsiblemente sairá adiante chega aquí o xoves, pero outro decreto relativo á vivenda impulsado por Sumar non se votará no Congreso dos Deputados ata dentro de 30 días. Durante este tempo poden seguirse beneficiando todos os que queiran prorrogar o alugueiro, pero despois todo podería caer en saco roto. Hoxe, os de Yolanda Díaz insisten en mobilizarse, quitan ferro tamén a ese conflito máis que evidente co principal partido do goberno e todos os grupos, en excepción, agás o de Pedro Sánchez, insisten hoxe, as medidas son insuficientes e chegan tarde. O Partido Popular engade ademais que son algunhas copiadas súas. Sumar minimiza o choque interno a conta das axudas pola guerra en Irán. O venres negáronse a entrar no Consello de Ministros durante un par de horas. Esta batalla fue un poco pequeña. Digo porque he vivido algunas en las que el gobierno de España casi cae desplomado. A oposición tira de retranca. Se podría denominar el motín de Moncloa. En ese motín, Sumar arrancoulle o PSOE un decreto con medidas de vivenda que a esta altura non ten apoios no Congreso. Atrasarán a súa votación o máximo que permite a lei, un mes. Pedro Sánchez le dedicó un minuto al Real Decreto de Vivienda. Nosotros le vamos a dedicar un mes a la movilización. Antes, xa este xoves, votarase o outro decreto que recolle as rebaixas de impostos. A algúns socios non lles gusta. Ineficaz, que no va a servir para bajar los precios y que es insuficiente. O PP tamén ten obxeccións e por iso vai poñerse en contacto co goberno. Para trasladarles nuestra preocupación y nuestra decepción en este sentido. La necesidad de más ayudas porque se quedan cortas las aprobadas. E así os populares non desvelan aínda o sentido do seu voto. En Galicia, socialistas e nacionalistas esperan que os dous decretos consigan o visto e prace do Congreso. No caso do BNG, teñen tamén a intención de poder negociar unha ampliación desas medidas porque as consideran insuficientes. Eu espero que sí, porque nos beneficiaría a todos os galegos, a todas as galegas e, por suposto, a todos os españoles e españolas, porque do contrario, pues teremos efectos inflacionistas que nos irán a todos ao noso bolsillo. Creemos que hai que ampliar ese paquete de axudas, tanto no que se refire a axudas económicas como no que se refire a todo o que ten que ver coa protección da vivenda. Donald Trump abre a porta a posibilidade de negociar co réxime iraniano. Despois de que o sábado lle dera un ultimato de 48 horas para reabrir o Estreito de Hormuz, agora admite conversas para resolver as hostilidades e di que xa ordenou atrasar durante 5 días calquera ataque contra infraestructuras enerxéticas iranianas. Pero non hai acordo nin sequera en se hai diálogo, porque Irán nega esas conversas. O anuncio de Trump tivo consecuencias inmediatas no prezo do petróleo e tamén nas bolsas. O barril de cru baixou case un 14%, de $108 a 93, e despois estableceuse alrededor dos $100. As bolsas, en concreto o IBEX 35, a española, tamén reaccionou. Iniciaba a sesión con caídas fortes, máis do 2,5%, pero despois de coñecerse a decisión de Trump, a cotización do IBEX 35 pasou a verde a subir por riba do 1,5%. O que si é certo é que a guerra está axitando xa os radicalismos en Europa. En Londres, a policía investiga como ataque antisemita a queima de ambulancias de voluntarios xudeus fronte a unha sinagoga. María. Os feitos tiveron lugar moi preto dunha sinagoga na zona de Golders Green, o barrio do norte de Londres, onde vive a maior comunidade xudía da cidade. O ataque contra as 4 ambulancias da organización benéfica xudía Hazolah provocou varias explosións dentro dos vehículos e danos nas vivendas contiguas. Ademais, as cámaras de seguridade captaron a 3 sospeitosos prendendo lume nunha das ambulancias. A policía antiterrorista está a liderar esta investigación, aínda que polo momento o incidente non foi declarado como terrorista. O primeiro ministro Keir Starmer condeou os feitos declarándoos como antisemitas e dixo que eran terribles. Ademais, asegura que polo momento non existen evidencias de que o Reino Unido sexa obxectivo de Irán. E a lista dos terroristas da ETA que se pode acoller a un réxime de semiliberdade suma dende hoxe unha histórica dirixente da banda, Soledad Iparraguirre. Alcumada Amboto é unha das máis sanguinarias da ETA, acumula máis de 700 anos de condena e o goberno vasco acaba de autorizar a súa saída da cadea durante os días de semana para traballar.
Da banda terrorista ETA que se atribúen máis de 15 asasinatos. Tamén ordenar atentar contra o anterior xefe do Estado, o rei Xoán Carlos, durante a inauguración do Museo Guggenheim en Bilbao. A súa detención en Francia en 2004 permitiu poñela a disposición da xustiza. Que es como moi duro. Llevo 3 semanas sin hablar sin nadie. Son as queixas que deixaban votos sobre a súa vida no cárcere nun dos xuizos da Audiencia Nacional. Agora, despois de 6 anos en España, poderá saír de luns a venres para traballar ou realizar labores de voluntariado. O Goberno vasco autoriza a aplicación do regulamento de prisións sobre o que ten competencias, pero as vítimas do terrorismo denuncian que se trata dunha amnistía encuberta. Ya sabemos que uno de los pactos que tenía Pedro Sánchez para seguir en el poder, tanto con el PNV como con Bildu, es el acercamiento y el traspaso de las competencias penitenciarias al País Vasco. Y ahora, pues cada día tenemos noticias de estos pasos al tercer grado totalmente fraudulentos. E culpan ao Goberno desta situación. Los que han conseguido que los etarras salgan antes de prisión retorciendo la ley son Pedro Sánchez y Grande Marlaska. Nestes momentos xa hai unha vintena de presos de ETA en réxime de semiliberdade, entre eles Cherokee, outro histórico xefe da banda terrorista. E unha sentenza do Tribunal Constitucional obrigou a Audiencia Nacional a deixar en liberdade 24 persoas investigadas por participar nunha rede de narcotráfico. A sentenza cree que se vulnerou o dereito de defensa porque os abogados dos detidos non puideron acceder a toda a información. A Fiscalía Antidroga di que é moi difícil continuar coas investigacións se teñen que informar das causas que están baixo segredo e advirte de que se pode poñer en risco outras operacións internacionais. O Partido Popular vai presentar unha querela contra o presidente do CIS, contra José Félix Tezanos, por posible delito electoral. Creen que coas súas sondaxes tenta beneficiar o Partido Socialista nas urnas. Hay indicios de la utilización de una institución pública como es el CIS para alterar la formulación de la voluntad de los ciudadanos y con ello, evidentemente, influir en los resultados electorales. Os bancos marisqueiros afectados polas borrascas do inverno van recibir ata 23 millóns de euros en axudas. Demetrio. Se as dúbidas legais. Sí, a maior parte desa partida, 19,2 millóns de euros, irán destinados directamente aos convenios que asinarán a Xunta coas cofrarías ou as entidades xestoras. Habrá outra partida, 1,5 millóns destinado para a repoboación e 2 millóns de euros para proxectos para recuperar tamén o entorno mariño. Unhas axudas que se daban a coñecer aí apenas media hora xusto ao remate do Consello da Xunta de Galicia, que se facían públicos por parte do presidente da Xunta e da propia conselleira do Mar. A Xunta de Galicia reafirma así o seu compromiso co sector marisqueiro, ofrecendo unha resposta integral que combina medidas ambientais, económicas e sociais cun obxectivo claro, que é acelerar a recuperación da produtividade dos bancos marisqueiros e garantir a sustentabilidade e a estabilidade das persoas mariscadoras. E o agro agardaba pola data, xa ten. O acordo comercial entre a Unión Europea e o Mercosur vaise aplicar a partir do 1 de maio. María. Sí, así o anunciou hoxe mesmo a Comisión Europea. O 1 de maio entra en vigor de xeito provisional o acordo co Mercosur tras a ratificación da Arxentina, o Brasil e o Uruguai. O Paraguai está a piques de completar o seu proceso nos vindeiros días. Un paso que se dá pese ás dúbidas legais. Como saben, o Parlamento Europeo levou o tratado ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea que aínda non se pronunciou. Bruxelas defende que o acordo co Mercosur permitirá eliminar aranceis e abrir novas oportunidades comerciais desde o primeiro día, pero esta medida xera rexeitamento, especialmente, como dicías, no sector agrario que teme a entrada de produtos máis baratos e con normas diferentes. A Comisión insiste en que as salvagardas respetarán e protexerán sobre todo os sectores máis sensibles. O tratado co Mercosur súmase outra preocupación no sector do leite. Nunha semana expiran os contratos que teñen coas industrias e ofrécense renovacións á baixa. Fíxense, en Galicia o leite págase unha media de 52,9 céntimos por litro. Unións Agrarias di que as novas propostas poñen o litro entre 44 e 45 céntimos de media. E isto, mentres o custo de produción aumenta.
E foron representantes de Unións Agrarias os que esta mañá denunciaron ante a Fiscalía as industrias lácteas por abaratar o prezo que se paga en Galicia, traendo leite dende Francia e dende Portugal. Queren que se abra unha investigación porque consideran que se trata dun delito para modificar os prezos do mercado. Nunha maniobra orquestada para baixar o precio do contrato a partir do próximo 1 de abril, están traendo leite masivamente dende Francia e Portugal, co obxectivo de abaratar aquí o precio neste novo contrato lácteo. A vicepresidenta terceira di que España tiña mecanismos necesarios para evitar o pagamento xeral do ano pasado. Lembra que o informe dos expertos apunta varias causas, pero non apunta ela a responsables. Pídelles ás eléctricas que publiquen toda a información que teñan sobre o cero enerxético. Solicitamos a las empresas que toda la información que transcribimos y que está ahí forma parte del informe del comité fuera pública, pero como bien sabe, no recibimos la autorización de las empresas, salvo de una, de Red Eléctrica de España, con lo cual aprovecho esta ocasión que me brinda para pedirle a las empresas que, como es su información y está bajo su disposición, que por favor la hagan pública. Os sindicatos e o Ministerio de Función Pública ultiman o acordo para aprobar a xornada de 35 horas semanais para os traballadores da Administración Xeral do Estado. Os lucenses van poder chegar a Madrid en tren ás 10 da mañá e é que se adianta o Albia, que agora saía ás 11. Confirmouno o presidente de Renfe, que evitou poñer data á apertura da estación intermodal de Lugo. Os traballos comezaron hai 2 anos, esperábase a estrea para este verán. Son cerca de 2 anos de obras que teñen previsto rematar este mismo ano. Iso sí, os usuarios da estación aínda terán que esperar unhas semanas máis para poder coñecer a data definitiva na que poderán disfrutala por primeira vez. Tendremos que seguir evaluando cuándo van a finalizar ese conjunto de obras en la infraestructura y, como decimos en este grupo de trabajo, pues evaluaremos los nuevos servicios que sean necesarios, pero no estamos en el momento todavía de anunciar esos servicios. Entre os veciños de Lugo existe a expectación de poder estreala. Ademais, os que viven preto dela queren que as obras rematen canto antes. Xa sabes que as obras cando empezan non teñen un final. Non sei que prazo teñen, pero bastante están durando. Nesa nova estación poderase disfrutar do novo horario do Albia dirección Madrid. Hoxe mesmo confirmouse o acordo entre Concello e Renfe para adiantalo ás 5:18 da mañá, o que permitirá chegar de forma directa á capital nacional ás 10:15. Se trata de que calquera persona pode desplazarse a Madrid a facer xestións administrativas, xestión de traballo, universitario, etc. e que pode ir e volver no día. O que de momento mantén o seu horario é o último tren de volta cara a Lugo, que chegará á Cidade das Murallas ás 11 da noite. Para esta Semana Santa, Renfe lanza unha oferta. Anuncia billetes en Ablo dende 19 euros e en AVE dende 33. Serían para viaxar dende este venres 27 de marzo ata o luns de Pascua 6 de abril. Para estas datas, a compañía tamén aumenta o número de prazas entre Madrid e Sarria, co obxectivo de promocionar o Camiño de Santiago. Se o que teñen que viaxar no tren rexional entre Ourense e Vigo vai quedar interrompido nalgúns tramos a partir do 7 de abril, o motivo son as obras de mellora que a DIF realiza na liña do Miño. En concreto, afectarán os tramos Vigo-Guixar-Redondela e Redondela-Guillarei, que se van cubrir con autobuses. Esta situación prolongarase alrededor dun ano. E as que parece que non teñen fin son as obras de autovía que unirá Santiago con Lugo. Van 17 anos e sumando. É unha historia marcada polos continuos atrasos, Nuria. Sí, hai 13 meses, en febreiro do ano pasado, abríase en marcha o tráfico este penúltimo treito da A54 e comprometíase a súa inauguración total a decembro do ano pasado. Pero decembro chegou e pasou. Estamos en primavera e o certo é que os traballos non avanzan ao ritmo necesario para abrir antes do verán, que é o actual compromiso do Ministerio. Está executado nestes momentos en torno ao 90% das obras, pero o certo é que os traballos non puideron avanzar ao ritmo previsto debido aos temporais do pasado inverno e o certo é que, entre tanto, Melide e Arzúa acusan un notable incremento de tráfico, sobre todo de camións, de tráfico pesado, e rexístranse cada día importantes retencións, sobre todo en hora punta.
Desde 1996, en que comezaron as obras entre Santiago e a Lavacolla, son xa 3 décadas de traballos na autovía entre Lugo e a capital galega, 9 anos máis do que levou a célebre construción do Escorial no século XVI. Tuveron algún tipo de retraso motivados por circunstancias que nadie podía prever. Pero os atrasos seguen a ser unha constante na execución da A54, contradicindo os reiterados compromisos do ministro de Transportes. Como muy tarde, a finales del año 2025. Estará completamente terminada y en funcionamiento durante el año 2025. Algo máis prudente e menos concreto se amosaba en outubro pasado o delegado do Goberno en Galicia. En poucos meses teremos a autovía plenamente operativa. Pasaron 5 meses, que poden ser poucos, segundo Praquén, pero o treito entre Melide e Arzúa segue sen estar rematado a piques de deixar atrás o primeiro trimestre deste 2026 para a desesperación dos veciños. As colas que hai aí, eso é bestial. Hai mucho colapso por los transportes, sí. Non podes estar 15 minutos esperando para poder cruzar e ir a calquera dos sitios. Es increíble, no solo que no esté hecha la autovía, sino que además de que no está hecha la autovía, están totalmente desatendidas las vías alternativas. O están esperando eleccións ou non sei, alguna cousa destas. Prometo moitas cousas, pero nunca acertan na verdade. Seguimos co relato informativo. A quen non lle pasou algunha vez perderse nun grande aparcadoiro é un atranco frecuente, pero nalgún caso convértese nun problema serio. En Vigo, AENA encarga obras no aparcadoiro de Peinador porque admite que a sinalización é moi confusa. E é que custa atopar a saída e moita xente dá voltas en poder, Carlos, escapar do labirinto. Así é, Marta, cada día dúcias de condutores perden tempo e algún seguro que tamén perde os nervios buscando unha saída no aparcadoiro deste aeroporto de Peinador. Aquí, neste nivel -1, por exemplo, atopamos trampas como esta, un cartel que indica unha saída, en realidade unha saída que non se pode utilizar. O que acontece aquí é que só 2 dos 4 niveis do aparcadoiro teñen saída ao exterior. Está previsto que se construan 2 máis ao longo deste ano, pero por se acaso a AENA acaba de aprobar medidas máis urxentes para renovar as indicacións e evitar que a xente se perda buscando como sair daqui. Buscamos a saída no aeroporto de Peinador. A propia AENA recoñece que pode ser unha viaxe difícil. Acaba de aprobar un concurso para renovar toda a sinalización porque admite que hai xente que dá voltas e voltas polo estacionamento ata atopar unha saída ao exterior. Es un aparcamiento que no parece que esté bien señalizado, bastante pouco intuitivo a la hora de salir. Un pouquiño complicado, sobre todo a entrada, máis que a saída, a entrada, porque non está moi claramente señalizada. Mais ou menos había o sitio, pero a planta non, porque pensei que justamente cando entrei baixei a segunda, pero a segunda non se corresponde ca segunda do parking. Conseguimos sair de Peinador e agora viñemos facer a proba a outro dos grandes aparcadoiros da cidade, o enorme estacionamento do Hospital Álvaro Cunqueiro. Ahora xa sei, pero ao principio tiña que ver con moito tempo de antelación para buscar ou pedir axuda. Está bastante cómodo. Claro, un pouco caro, iso é verdade. Completamos o experimento nun dos últimos grandes aparcadoiros construídos en Vigo do centro comercial e estación de ferrocarril de Vialia, que ademais ten acceso directo á autoestrada AP9. Resulta cómodo e non me he perdido nunca e espero non perderme nunca. Xa, como van moitas veces que teño vido, pois máis ou menos oriéntome ben según as escaleras polas que subo ou baixo. E cando vengo aquí, pois aquí miro o número antes e logo aparco e fuera. Neste aparcadoiro hai ademais un dispositivo para axudarnos con outro problema moi habitual, lembrar onde deixamos o noso vehículo. Na cidade de Pontevedra vanse construir 2.000 vivendas, o 80% van ser protexidas. Acábanse de aprobar os trámites para urbanizar os terreos que están na zona de San Mauro. Son xa con este 12 os proxectos declarados de interese autonómico en Galicia para habilitar solo residencial en 11 concellos. O encarecemento das materias primas na construción está tensionando moitísimo o mercado de vivenda e obriga a buscar alternativas. Hai novos materiais, pero tamén novas formas de fabricación. A forma de construir está mudando, cada vez é máis industrializada e modular, un enfoque que traslada gran parte do traballo á fábrica e aos talleres e reduce os tempos de construción sobre o terreo. Tenemos unha vivienda que se ha montado en taller todos sus componentes durante todos estos meses de borrasca infinita. Ya hemos tenido la posibilidad de sacarla del taller y en aproximadamente 3 semanas seremos capaces de cerrarla con cubierta,
todas sus fachadas, con sus ventanas y con sus revestimientos, ¿no? Nesta nova forma de levantar vivendas, a madeira xoga un papel tan importante que mesmo está transformando o tecido empresarial galego. Se está xerando un ecosistema de empresas que acompaña esta nova forma de construir. Empresas de entramado lixeiro, empresas de madeira laminada, contralaminada. A madeira permite acadar estándares altos de eficiencia enerxética, unha das grandes preocupacións á hora de construir unha vivenda, pero achega moitas outras vantaxes. Pesa muy poquito, lo que permite que todos los temas de los izados, transportes, ¿no?, movimientos de los distintos elementos sean muy sencillos. E permite crear espazos moi amplos sen apoios intermedios. ¿Por qué? Porque la madera es el material que mejor resistencia mecánica, o sea, para estructuras tiene en función a su propio peso. O plan contra incendios deste ano en Galicia ven con novidades. Vanse poder avisar dos incendios a través dunha aplicación que estará operativa dende o mes de xullo. A rede de videovigilancia vai se incrementar ata un 30% coa incorporación, por exemplo, de máis drons. En a loita contra o lume van traballar nesta campaña 4 novos medios aéreos e máis persoal de extinción de incendios. O Pladiga deste ano vai estar integrado por 3.000 efectivos. A maioría xa traballa todo o ano. É o primeiro ano que os que traballan non os 12 meses van chegar ao tope pactado de 9 meses. Ademais, incorporamos a maior respecto ao ano pasado 42 novas brigadas na tempada de máis alto risco. Serían 168 persoas a maiores. Galicia quere xestionar o Pazo de Meirás e vai pedir ao Goberno Central. A Xunta quere recuperar o inmoble dos Franco para que o poidan visitar os galegos. Alfonso Rueda anunciaba que se a Avogacía do Estado recorre a indemnización á familia Franco, a Xunta tamén se sumará. Diriximos ao Goberno Central para decirlle que, dende a Consellería de Cultura, xestionaríamos a nova vida deste pazo, o novo acceso libre á ciudadanía galega, logo desa sentencia que celebramos todos hai uns días. E en 4 días dende este venres, se o tempo permite, vamos poder desfrutar dos bares a pé de praia. É o primeiro ano que están autorizados a abrir dende a Semana Santa ata o 31 de outubro. A día de hoxe hai 760 instalacións con permiso. 60 están pendentes de algún trámite. Case a metade son de hostelería, pero tamén se inclúen instalacións de alugueiro de hamacas ou de material deportivo. O aeroporto de LaGuardia en Nova York segue paralizado despois do accidente que deixa 2 mortos e 40 feridos. E é que un avión bateu contra un camión de bombeiros que estaba atendendo unha emerxencia en pista. O piloto e o copiloto dun avión de Air Canada morreron despois de bater cun camión de bombeiros durante a manobra de aterraxe no aeroporto de LaGuardia en Nova York. A bordo do aparello ían tamén 4 tripulantes e 72 pasaxeiros. Foi un susto tremendo, non sabía que agardar, estábamos dormindo e aterrando e de repente, zas, despertamos en estado de shock. Non sabíamos que facer, conta un dos sobreviventes. 41 deles foron evacuados ao hospital, xunto cos 2 membros dos servizos de emerxencia que manexaban o vehículo co que bateu a aeronave e que respondía a unha incidencia previa. Neste momento temos entendido que 32 foron dados de alta, pero tamén hai feridos graves, informou en rolda de prensa Catherine García, a directora executiva da Autoridade Portuaria de Nova York. A terminal neoyorquina permanecerá pechada polo menos ata as 2 da tarde, hora local, as 7 en Galicia. Un xulgado de Barcelona envía a prisión unha parella investigada por maltratar e agredir sexualmente o seu bebé de pouco máis dun mes. Os detidos son un home de 42 anos e unha muller de 43. Atribúenlles delitos de maltrato habitual, lesións moi graves e agresión sexual ao seu fillo. O meniño está baixo a tutela da Administración Pública. Por fin chega a xuízo o crime de Salceda de Caselas. Case 7 anos despois senta no banco dos acusados o narco albanés que supostamente matou a coiteladas un mozo de 25 anos á saída dun pub. Andrea.
Sí, efectivamente, acaba de rematar a sesión desta mañá e tras 3 horas declararon dúas testemunhas que estaban no PAF o día dos feitos. Xa pola tarde vai ser a quenda de máis testemunhas e tamén dos familiares do falecido. A Fiscalía pide para el unha pena inicial de 25 anos por asasinato con aleivosía. Despois dos feitos, en 2019, o acusado fuxiu ao Reino Unido e ali estivo ata 2024, cando foi detido e extraditado a España. Agora, como dicimos, está a ser xulgado aquí na Audiencia Provincial de Pontevedra e está previsto que este vindeiro mércores comece a deliberar o xurado popular. Simplemente pedimos que se haga justicia, que este crimen no quede impune y sobre todo pues enfatizar en que ha sido un chico de 25 años que se le arrebató la vida, los sueños, los proyectos que tenía en mente y que no se lo merecía para nada. E en Lugo, o home ferido de bala nunha lea entre dúas familias, recordarán o caso, recibiu a alta. Xa presentou denuncia na comisaría. A policía segue buscando o presunto autor do disparo que fuxiu do lugar coa arma. Os veciños da Rúa Primavera, onde tivo lugar o tiroteo, levan días sen ver os familiares do presunto autor dos disparos. El tamén está en paradoiro descoñecido. A policía trata de calmar os ánimos entre as dúas familias enfrontadas e pídelles que non o encubran. Eu vi que estaban a golpes aí nun coche, non vi máis nada. Un pouco de miedo, non? O home que recibiu o disparo xa está na casa. Ao parecer acudiu á casa do presunto agresor porque este acosaba unha das súas fillas menor de idade. O certo é que as desavinzas entre as dúas familias veñen de vello. Hai uns meses houbera outro tiroteo sen feridos e un incendio nesta casa do Ceao e ambos casos están relacionados co tiroteo da semana pasada. Ato de agora, os enfrontamentos eran lonxe desta rúa, a que os veciños din que a cousa sempre estivo tranquila. Supoño, nunca vin nada, levo moitos anos aquí. E foi sorpresa, verdade? Porque non había visto nada dese calibre, vaya. Nos últimos días, a policía intensificou a vigilancia no barrio ante posibles represalias. A investigación segue aberta e o ferido xa presentou denuncia na comisaría. A provincia de Barcelona, Xirona e Málaga son escenario dunha grande operación internacional contra o tráfico de armas e de droga. De momento hai 6 detidos, son membros supostamente dunha banda organizada que opera en varios países. Policía Nacional e Mossos de Escuadra colaboran co Europol no operativo. E en Madrid detiveron 5 persoas por un cargamento de máis de 600 kilos de metanfetamina procedente de México. Trataban de introducir a droga camuflada en botes de aceite de coco. Os cárteles mexicanos buscan calquera fórmula, calquera lles vale, para tentar sortear os controis nos aeroportos españois. Hai só uns meses, a policía comisou unha estatua de Popeye de 1,5 metros e nela ían dentro 40 kilos de metanfetamina. Moito ollo se vostedes toman calquera tipo de medicación e pensan en conducir. Todos sabemos que os ansiolíticos, as medicinas para dormir ou os antidepresivos non son compatibles coa condución, pero hai outros moitos que son dun uso moi cotián e que afectan a nosa resposta ao volante. Da lista que publica a DXT destacamos, por exemplo, os analxésicos, os medicamentos contra dor que poden dar sono, os antialérxicos e os antihistamínicos tamén poden dar somnolencia, diabetes, poden provocar mareos e tratamentos contra as doenzas nos ollos, porque nos poden dificultar a visión. Máis cuidado aínda deben ter as persoas que toman varios destes medicamentos á vez. Unha de cada 3 persoas maiores de 65 anos está polimedicada. Considéranse así as que seguen tratamentos crónicos con máis de 5 principios activos distintos. Tensión, o colesterol, a diabetes, se tomas algunha pastilla para dormir tamén, o adiro tamén que toma moita xente. Con 10, 12 caixas era complicado. Natalia Rexenta é unha das farmacias adheridas ao programa do Sergas que financia estes dispensadores de medicamentos que preparan nas reboticas para cada paciente. Entón, desta forma, xa sabes, se ves o alvéolo baleiro, que tomaches o que tiñas que tomar. O Ministerio de Sanidade fai un chamamento á racionalización no uso dos medicamentos e a desenvolver estrategias para previr interaccións. Isto pode adaptarse a cada caso particular. En cada alvéolo, o que ten que tomar, por exemplo, o luns o desayuno. E máis datos curiosos, a porcentaxe de polimedicados é maior nas mulleres. Sobe do 45% no caso dos maiores de 85 anos, pero volve baixar ao 30% por riba dos 95.
E está dando a volta ao mundo o vídeo do cantante Justin Timberlake cando o detiveron por conducir bébedo. Nas imaxes vemos o artista tordeando mentre facía as probas de alcolemia. World Tour, I'm Justin Timberlake. Pouco máis que o seu nome foi capaz de explicarlles aos axentes que o detiveron por conducir en estado de embriaguez. O cantante loitou todo o que pudo para evitar a difusión das imaxes da súa detención, ata que finalmente chegou a un acordo coa Fiscalía para que o vídeo se publicara editado e non íntegro. Vemos a un Justin Timberlake balbuceante e confundido que tropeza varias veces durante a proba de equilibrio. Unha vez na comisaría recoñece que estivera bebendo e en todo momento pódese apreciar as dificultades do cantante para expresarse. Why? I'm just kidding. Eso si recibe con incredulidade a noticia de que vai pasar a noite no calabozo. O suceso aconteceu en xuño do 2024 no estado de Nova York. Timberlake declarouse culpable e tivo que pagar unha multa e realizar traballos comunitarios. Pienso si una peseta diera cada español, pero no a mí, a donde tienen que darla, quizás salía de la deuda y después yo no sé, me iría al estadio con todo lo que han dado esa peseta o esas 100 pesetas para tomarme una copa con ellos y llorar de alegría. Foi a primeira, tal día como a hoxe, pero a finais dos 80, Lola Flores converteuse na pioneira do crowdfunding para facer fronte á súa grandísima débeda con Facenda. O financiamento colectivo naceu, pois sí, no noso país, con ela, con Lola Flores. Foi autora de outras frases célebres como porque tengo más fuerza que Chernobyl. máis forza que Chernobyl ou si me queréis irse, pero sen dúbida a súa petición de cartos a todos os españois é a máis lembrada. Pienso si una peseta diera cada español. Sen sabelo, erixiuse como a creadora do crowdfunding e despois de ela foron moitos outros. Desde luego dejaría la Secretaría General. Nos últimos anos, Pablo Iglesias, que conseguiu case 150.000 euros para financiar a súa taberna e seguiulle ela, Yolanda Díaz. Únete a sumarfuturo.info y dona para lograr nuestro primer objetivo, 100.000 euros. Pero a faraona, a que hoxe lembramos, sempre vai ser a primeira. E a hostalería galega segue sumando recoñecementos. Desta vez, da man da guía Repsol, distínguense 24 novos locais cos seus soletes de primavera, xa con vistas a probalos na Semana Santa. Son locais que convidan a gozar da gastronomía en zonas que teñen un especial interese turístico, en espacios naturais ou en paradas estratégicas que podemos facer durante as nosas viaxes. Con estas novas achegas, en Galicia hai 357 locais con soletes. Máis cousas, falámoslles agora das reformas en parques infantís que se están acometendo por Galicia, que nos preocupan moito porque os máis pequenos da casa sempre están na nosa mente. Non queremos que se manquen. Atendemos hoxe a seguridade nestes espazos pros máis pequenos. Todo muda co paso do tempo e os parques infantís non son menos. Non hai esquinas, o chan é de unha especie de goma espuma para evitar caídas. Nós íbamos como podíamos. Está mejorando bastante. Agora 1000 veces mellor, Agora empresas especializadas encárganse da súa construción e deseño, tendo en conta as normativas europea e galega. Buscan conxugar a experimentación natural dos cativos e tamén a seguridade. As normas non evitan as caídas, pero sí axudan a que as consecuencias sexan mínimas. Garanten a solidez estructural dos elementos, pero non só. Evitar calquer tipo de atrapamento que poda peligrar un membro, un dedo, atrapamentos de cuello que poidas provocar un aforcamento. No tema de materiales, ausencia de tóxicos, que non haya migración de elementos tóxicos, un pouco un compendio, áreas de seguridade para evitar que na interacción entre un elemento e outro poida haber un golpe ou cualquier tipo de accidente. A utilización de materiais específicos e certificados por entidades acreditadas axuda ademais no seu mantemento. Na frente do mar, por exemplo, pois temos que telo tamén en conta
utilizar pois aceros inoxidables reforzados anticorrosión, que son os AISI 316. E todo isto pois é tamén para facilitar un pouco todo o mantenimiento dos concellos, non? Lugares, en definitiva, que se van adaptando para que xogar e gozar do tempo de lecer sexa a única preocupación dos cativos. Pois vai estar esta semana estupenda para gozar deses parques, porque temos o anticiclón con nós. Así se presenta esta primeira semana da primavera, onde as temperaturas máximas están en valores algo máis baixiños ca onte. Seguimos a esta hora, agora mesmo Lugo con 18 graus, e si que Pontevedra está con 24, pero Vigo ainda non chegou aos 22, e na Coruña incluso vai fresco. Todo por mor dese nordés que continúa a ser intenso e que a máis tamén nos a acompañar no que queda de semana. En canto se vi remate cos deportes, falamos máis devagar do tempo. A Torre Eiffel nunca foi apta para os que teñen medo ás alturas, pero agora incorpora unha nova atracción que ademais engade máis vertixe. É unha ponte colgante de 40 metros de longo. Está pendurada a 60 metros sobre o chan e une os piares norte e sur da torre. Vai estar ata maio para os que se atrevan a camiñar sobre o Baleiro cunha vista privilexiada da capital francesa. A ver, como recibiron vostedes a primavera? Pois dando un paseo pola praia, facendo deporte ao aire libre, por exemplo. Nada original, entón. Miren, en cambio, a que montaron en México. Dúcias de globos aerostáticos surcando o ceo por riba da impresionante pirámide do Sol, construída hai 2000 anos a uns 50 kilómetros da que hoxe é a capital dese país. Os asistentes sentiron ali, din, a chamada da terra e a enerxía que desprende o equinoccio. Nada que non se sinta sentado nunha terraza aproveitando a tarde de sol como a de hoxe. Desfrútena. Ata mañá. Mi voz que camina de puntillas será mi mirada secreta que seduce a tu dueño. Será tu historia y la mía que vuelan tras un mismo sueño. Volar, volar, subir, bajar contigo sin alas, volar, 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 subir, bajar contigo sin alas, volar. Soy el